Bo día, señorías. Permítame tamén que en nome de Mareas miñas primeiras palabras sexan para repudiar o crime machista de Laura Luengo, algo que, por suposto, rexeitamos co conxunto da sociedade e aproveitamos precisamente que coincide este debate orzamentario para comezar falando deste tema. Reclamamos, reivindicamos a superación da afirmación da simple igualdade formal entre todas as persoas, entre mulleres e homes, porque é unha proclamación que a día de hoxe, e xa desde fai máis dun século descubremos que estaba valera de contido como proclamación formal, que era papel mollado como proclamación formal, se non iba acompañada de políticas reais, é dicir, con orzamento respaldando esas afirmacións políticas que fixesen que esa proclamación de igualdade no papel fose unha relación de igualdade na práctica e na sociedade. Estamos falando da transformación social, da transformación do pensamento, da transformación das accións, da transformación dos comportamentos cidadáns, que é do que realmente trata as situacións de igualdade material. Algo que proclama o noso Estatuto de Autonomía no artigo 4, cando di que os poderes públicos promoverán as circunstancias, as condicións para que as declaracións de igualdade e de liberdade señan reais e efectivas nos individuos, nos cidadáns, nas cidadás e nos grupos nos que se insertan. Non hai políticas de igualdade se non hai orzamentos de igualdade, non hai políticas sociais se non hai orzamentos sociais. Por esa razón, nos queríamos comezar reivindicando un esforzo na transformación que se producirá ou non por medio da aprobación dos orzamentos na Xunta de Galicia do ano 2019, en xeral, para todos os problemas da cidadanía e moi singularmente para os que atinxen a igualdade entre mulleres e homes. Vemos, no obstante, con zozobra que isto non vai ser así, porque estamos vivindo nos términos plantexados pola maioría popular dun orzamento que avanza, e xa o levamos denunciando durante os últimos anos, a existencia dunha nova fase dos recortes, onde o orzamento medra menos que o crecemento económico. E por iso nos o cualificamos desde o primeiro momento como uns orzamentos restrictivos que crecen por debaixo da previsión do orzamento de economía e que, polo tanto, impiden que a recuperación económica chegue ás capas sociais máis desfavorecidas. Fai 10 anos o orzamento público tiña un peso aproximado do 20% do Produto Interior Bruto da economía de Galicia e hoxe é inferior ao 15%. Isto significa que os orzamentos da Xunta de Galicia perden poder de transformación social, de redistribución de renta e riqueza, porque antes da riqueza do país un 20% entraba na saca común do público que despois se redistribuía con criterios máis ou menos de interese público en función de quen fose o goberno de turno, pero polo menos entraba nesa quenda de posibilidade de redistribución con criterios de equidade, con criterios de xustiza social. Pois ben, temos agora mesmo consolidada unha nova fase de recortes onde o orzamento público medra menos que o que fai a economía e que, polo tanto, impide a maioría popular, neste caso, e o coloca nunha situación voluntaria de evitar a redistribución de renta e riqueza por medio de acción orzamentaria. Nós non queremos esta forma de elaborar e de concebir os orzamentos. Nós concebimos como única alternativa posible o incremento de orzamento social para respaldar as políticas sociais, porque non hai Estado social sen orzamento social, non hai autonomía de benestar sen orzamento de benestar. As contas públicas, que son as que aprobamos nestes debates, son o respaldo real das políticas sociais. Por iso nos formulamos unha alternativa política hoxe baseada nunha alternativa económica con 379 emendas que prevén actuar sobre máis de 565 millóns de euros. Están constrinxidas xa polo propio debate das emendas parciais, pero que unidas ao noso plan plurianual a 5 anos xa rexeitado polo Partido Popular na súa emenda de totalidade, prevían, e iso é o que buscábamos, recuperar o nivel de investimento social existente no ano 2009, onde o peso do público achegaba ao 20% do Produto Interior Bruto para recuperar 2.000 millóns de euros nun plan quinquenal de todo ese investimento perdido. Queremos denunciar tamén, como cuestión previa, a imposibilidade de ter un debate real entre as forzas políticas a efectos de sacar adiante os orzamentos de 2019, que nos veñen xa prefixiados sen ningún marxen de negociación. Levamos 2 meses, como acaban de denunciar tamén os demais grupos políticos da oposición, cunha tramitación orzamentaria onde non puidemos negociar ninguna sola das enmendas que presentamos, nin de totalidade nin de emendas parciais. Un debate que, polo tanto, queda oco de contido, porque non temos unha posibilidade real de incidir
como oposición nos orzamentos que presenta a Xunta de Galicia e que aprobará hoxe a súa maioría parlamentaria sin posibilidade de que coa oposición chegásemos a acordos, porque foron impedidos polo formato de debate e pola falta de vontade política de chegar a acordos. Unha falta de vontade política que se manifesta na totalidade do orzamento, pero que tamén ten un reflexo partida por partida, análise consellería por consellería. Queríamos comezar precisamente falando de partidas concretas e falando de consellerías concretas, empezar pola situación da sanidade pública no noso país. En efecto, o Goberno ten hoxe a posibilidade de mudar a dramática situación que vive a sanidade pública de Galicia. Dicimos desde En Marea habitualmente que queremos pasar dos números ás persoas e hoxe no debate orzamentario é o momento ideal para que se teña en conta as persoas á hora de facer os números. Se se pensa nas persoas, as contas saen. Existe nese momento, como saben, un malestar xeralizado e crecente coa xestión da sanidade pública, fondamente afectada polos recortes de gasto que implican recortes de dereitos, de esperanza de vida e de saúde, e ademais fondamente afectada pola privatización que deriva recursos ao peto duns poucos para acadar un beneficio que podería estar investido na saúde da xente e non no beneficio empresarial. Cada vez que se derivan fondos a un hospital privado, ese hospital privado quere obter un beneficio, un lucro empresarial. Ese lucro empresarial, se o hospital fose público, estaría destinado a facer políticas públicas en materia de saúde. Por que temos que compartir os recursos públicos para que as empresas privadas fagan negocio a nosa costa? Nos pensamos que todos os recursos públicos deben de estar ao servicio da sanidade pública. O lamentable estado da sobrecarga asistencial e a precariedade laboral que padece a atención primaria en Galicia, o incumprimento sistemático da lei, señorías, da lei aprobada pola propia Xunta de Galicia, pola súa propia normativa da Consellería en materia de mínimos de contratación nos puntos de atención continuada, do que é mostra bochornosa e avergoñante colectivamente do acontecido na Estrada este verao, o caos de xestión do público e a imposibilidade de xestión da miseria que motivou a dimisión en bloque dos xefes de servicio da área de Vigo, implican e indican, desde logo, neste debate, a necesidade de mudar esta situación con algunhas das emendas que terían a oportunidade de aprobar do Grupo Parlamentario de En Marea. Recentemente, na véspera da dimisión do 80% das xefaturas de servicio da atención primaria da área de Vigo, a Asociación Galega de Medicina Familiar e Comunitaria, sobre a situación precisamente da atención primaria, emitiu un comunicado onde sinalaban a falta de vontade política de solucionar os problemas estruturais que requerían un financiamento axeitado para o noso sistema de saúde e indicaban concretamente que ante a situación de deterioro progresivo da atención primaria e as medidas preocupantes e mesmo posiblemente ilegais que veñen de adoptar, dicen os nosos directivos, como é contratar médicos en formación para suplir deficiencias de plantilla, a xunta directiva desa asociación facía varias consideracións, reproduzo algunhas delas porque teñen contido económico e inciden directamente no debate que hoxe teríamos que estar tendo aquí e que non dará lugar a unha rectificación da posición do Partido Popular, porque el rectificar non é o verbo que máis lles gusta. Dice esta asociación, temos que repetir alto e claro e evidente, o grande problema da atención primaria é a falta de financiamento, unha falta de financiamento que inclúe persoal, infraestructuras, falta de mantemento, proxectos funxibles. Dicen, e a pesar de repetilo, a nosa administración sempre negou esta evidencia. Tivo que acudir, sinalan, unha catedrática de Economía de Saúde á Comisión Parlamentaria para poñelo de novo sobre a mesa. A porcentaxe de gasto en atención primaria do conxunto do Estado é un paupérrimo 14%, cando os expertos defenden un 25%, e en Galicia estamos 2 puntos por debaixo, un 12%. E o peor é que neses anos de crise aumentou o gasto hospitalario e disminuiu un 2% o gasto en atención primaria. Resulta desmoralizante, queixanse os profesionais, escoitar os nosos directivos as propostas para solucionar o colapso da atención primaria. Pensan que todo se arranxa cun simple cambio de axenda. Pensan que non hai que ter en conta a evolución da poboación, a cronicidade ou o envellecemento e que non podemos seguir co discurso dos 1.500 doentes por médico. Isto é unha visión simplista. O que debemos estudar a carga de morbilidade, poñer os recursos en función desta, poñer os recursos en función das necesidades, señorías. Remate ese comunicado. Estamos dispostos a colaborar sempre cando haxe un compromiso explícito e asinado dun aumento da financiación da atención primaria. Estamos fartas e fartos de escoitar medidas e ocorrencias sen apoio presupostario.
Estamos no momento do compromiso. O compromiso ca sanidade pública é agora, non durante todo o ano cando se fan afirmacións valeiras de contido orzamentario. É agora que é posible respaldalas co ámbito orzamentario. Nos hospitais, cando se fan programas de calquera tipo, sempre se acompaña de recursos humáns e económicos. Din: somos médicos de atención primaria, non de segunda, que defendemos que non somos a porta do sistema, somos o sistema mismo, o sistema sanitario. Se non se comprende o papel central dos médicos e médicas de atención primaria como garante da sostenibilidade, seguiremos cavando a fosa do sistema. Non estamos xa en tempos de comisións, estamos en tempos de decisións. Isto que lles din os profesionais e as profesionais de atención primaria. Unha mensaxe reforzada posteriormente pola dimisión do 80% das xefaturas de servicio da área sanitaria de Vigo, denunciando como puntos principais, no que ten que ver tamén con este debate orzamentario, en primeiro lugar, a sobrecarga asistencial a que están sometidos, o que conleva un deterioro da atención aos pacientes con repercusión na saúde. E o dicen os médicos e médicas, di o personal sanitario. A precarización das condicións de servicio de atención á poboación paciente crea problemas de saúde. En segundo lugar, a falta de previsión de falta de recambio profesional, que era xa evidente desde hai anos en especialidades como a medicina de familia e a pediatría. A pediatría, señorías, unha sociedade que non coida dos seus menores, que non coida da xente máis vulnerable, que non coida da xente que acaba de nacer, non é unha sociedade digna de chamarse sociedade democrática e social avanzada. Non o é, non o somos. E este é o escenario no que nos coloca o goberno no día a día. En terceiro lugar, a dificultade de acceso á atención hospitalaria dos pacientes que así o necesitan despois de seren atendidos en atención primaria. Cuarto, a denuncia que fan de que os centros de atención primaria non contan desde hai anos con plans estables de reposición de material nin de incorporación de novo aparataxe. E, finalmente, a ausencia de contratos eventuais estables e as condicións de traballo deplorables para os novos profesionais na sanidade pública, que dan lugar a que as xefaturas de servicio, o conxunto do personal sanitario, que hoxe en día ocupa postos de responsabilidade, postos de traballo ordinarios en toda a sanidade pública, non queiran ser cómplices e cómplices xa por un día máis deste deterioro. Esta é a situación. Esta é a realidade expresada polos propios profesionais e polas propias profesionais, que non piden para si mesmos, que piden para o conxunto de mellora do servicio público. Pero claro, a maioría popular nada disto lle interesa. Non queren nin oír falar do tema. E cando decimos que non queren nin oír falar do tema, estamos falando, sí, evidentemente, de que exercendo a máis férrea mordaza, o Partido Popular vetou a presenza nesta Cámara dos testemuños máis incómodos da verdade que ocasionan os recortes. Cales son eses testemuños incómodos? A das persoas que os sofren. A das persoas que padecen os recortes na sanidade pública que vostedes ocasionan. Non querían vostedes escoitar as voces da angustia, da desesperanza, da tristura, do sufrimento por unhas políticas socialmente inxustas e de consecuencias dramáticas. Por iso vetaron vostedes os familiares do falecido na estrada. É un cargo de conciencia que teñen sobre as súas políticas sanitarias, que sobe números e non ve persoas. Para vostedes foron 300 euros. Para vostedes, aquela tarde foron 300 euros. Para a xente normal, para a xente enferma, foi unha vida humana. Así que, por favor, recapaciten. Pensen como persoas e non como autómatas dos recortes. Pensen como persoas e non como caixas rexistradoras. Pero nesa comisión tampouco vostedes querían escoitar a xente que ten moito que decir, como son os profesionais, o colectivo de profesionais sanitarios e sanitarias que en pé de guerra non se están defendendo a si mesmos, non están pedindo para si mesmos, senón que están pedindo pro que de todos e de todas, unha sanidade pública de acceso equitativo e universal que non exclúa a ninguén e, sobre todo, que non condene a enfermidade a quen non poda pagar a sanidade privada. A pesar da súa actitude, que mesmo nos pechou nunha situación inaudita na historia deste Parlamento, para vergoña propia e allea, aporta físicamente o acceso á Sala F, que habitualmente se empregou para actividades dos grupos parlamentarios e mesmo roldas de prensa conxuntas. A pesar disto, digo, a verdade sen mordazas entrou no Parlamento. Malia os intentos de secuestrar a palabra efectuados pola Presidencia negando os recursos dispoñibles nesta Cámara, a palabra foi voz libre para quen quixo escoitar. E escoitamos, sí, escoitamos. Mais alá da denuncia da familia da víctima,
que con emoción expresou a falta de empatía e comprensión, a falta de humanidade coa que a familia foi tratada polos representantes do Partido Popular que non foron quen de ter unha sola palabra de apoio pola morte de José Manuel. Mais alá diso, digo, porque eso supoñemos que non lles interesa, escoitamos un desexo das vítimas dos recortes, e é que o desexo foi que ninguén teña que volver pasar polo que pasamos nós, que ninguén teña que volver pasar polo que pasaron eles. Viñeron aquí e non pediron para eles, viñeron aquí a pedir por todos os demais, por o conxunto da cidadanía que está hoxe todavía en condicións de sufrir a mesma situación. Igual que escoitamos do colectivo dos PACs en pé de guerra admitir a profesionalidade do sistema sanitario público e a necesidade de dotalo de máis e mellores recursos, cunha expresión tamén ben elocuente. Non queremos que morra ninguén baixo a nosa responsabilidade. Queremos facer ben o noso traballo, se nos deixan. Así o resumiu Eduardo Díaz na súa comparecencia. Pois ben, señorías, as nosas emendas 258 e 259 poderían incrementar xa mismo en 12 millóns de euros a capacidade da sanidade galega para contratar persoal sanitario de atención primaria, nunhas condicións dignas que se merecen para empezar a paliar o problema e cumplir coa propia lei vixente en materia de número de equipos sanitarios disponibles nos PACs do noso país. Dotacións orzamentarias para cumplir coa lei vixente. Está na súa man, señorías, rectificar o rumbo. Está na súa man escoitar as profesionais sanitarias, os pacientes, a sociedade civil. Están vostedes equivocados. E a vista está, os resultados están aí, o sufrimento da xente está aí, ese é o resultado da súa equivocación, pero están a tempo de rectificar. Non para todo o mundo, non para José Manuel, pero sí para que non volva a haber máis casos como o da Estrada. Non son números, señorías, son persoas, non son 300 euros, señorías, foi unha vida humana. E preguntámoslles, se fose a vida dos seus seres queridos, non desexarían rebobinar para volver a facer as cousas de outra maneira? Esa é a pregunta que queríamos facerlles hoxe. A nosa aposta por unha sanidade pública non se restrinxe solamente a esta situación que acabamos de denunciar, senón que abrangue tamén, e por eso facemos as melloras que podemos dentro do marxen que nos dá esta fase da tramitación do orzamento, en melloras en hospitais e centros de atención primaria continuada, a demanda de novas ambulancias medicalizadas en todas as áreas para atender correctamente as necesidades que ten a nosa poboación, a recuperación para o público do Hospital de Vigo. Dixémolo claramente, nós non queremos beneficios empresariais a costa da nosa saúde, nós non queremos negocio duns poucos a costa do perxuízo da maioría, nós non queremos que os dereitos fundamentais queden vulnerados para que uns poucos fagan negocio. Por iso queremos recuperar para o público xestións privadas que están producindo beneficio a costa dos orzamentos de todas as galegas e de todos os galegos. E, por suposto, os cartos da sanidade onde teñen que estar, en recursos para persoal sanitario e en recursos humanos. Por eso reducimos os orzamentos para os capeláns nos hospitais galegos. Por suposto que sí. Dentro do curso orzamentario, no resto das consellerías, a nosa guía estratégica foi unha vez máis a defensa de dereitos sociais e dotalos de respaldo económico para garantir o exercicio de dereitos fundamentais e garantir o exercicio pleno da igualdade. Comezando polas emendas á vicepresidencia, instamos a acción integral contra a violencia de xénero mediante un incremento da partida. Entendemos que as partidas destinadas son insuficientes no ámbito de campañas, no ámbito de publicidade institucional, no ámbito de campañas con incidencia no conxunto da poboación, o ámbito educativo, a guerra cultural, a guerra educativa que ten que librarse fronte á violencia machista non se desenvolve únicamente nas escolas. Eso prodúcese con relación á poboación escolar, pero o conxunto da sociedade, a que non está escolarizada nestes momentos, é necesario incidir nela. É necesario que esa batalla educativa, que esa guerra cultural para acabar co patriarcado se produza no conxunto da sociedade. Para iso son necesarios dotacións orzamentarias con maiores partidas para acadar a igualdade e a concienciación sobre a igualdade real. É necesario tamén a dotación de máis recursos inmediatos para situacións de violencia. Estamos falando da mellor dotación e da ampliación da rede de casas de acollida polo noso país. É necesario transmitir ás mulleres que sofren a violencia que van ter unha salida inmediata do ámbito de violencia
e que ese ámbito se vai producir cerca do lugar onde estaban residindo, se que así o desexan, para poder facer a súa vida normal fora do fogar onde estaban sufrindo os malos tratos. Pero tamén reclamamos a inserción laboral das mulleres vítimas de violencia de xénero. Unha das causas estruturais da violencia patriarcal é a dependencia económica, e temos que acadar de forma real, de forma efectiva, de forma que se perciba socialmente que as mulleres que denuncian situacións de violencia van a ter un respaldo económico. Por eso falamos da inserción laboral das mulleres vítimas de violencia. Por eso é necesario facer un esforzo real para que esta proclamación no papel da igualdade seña real en términos económicos. En materia de emprego público, reclamamos tamén e dotamos orzamentariamente a formación da Escola Galega de Administración Pública en materias de igualdade, de discapacidade, de equidade social e de igualdade de trato. É necesario, para acadar unha maior eficiencia dos recursos dispoñibles, que o noso funcionariado teña unha maior formación tamén en materia de administración dos recursos en materia de igualdade. Materia de formación que non restringimos a igualdade, por iso reclamamos tamén unha formación específica en materia de loita contra a corrupción, para a detección precoz de prácticas corruptas e para a capacidade dunha maior reacción administrativa previa á acción penal que poda prever as conductas e as prácticas corruptas dentro da propia administración pública. Dentro tamén do ámbito de vicepresidencia, existiu outro debate durante este outono con ocasión da conmemoración do ano da vaga de lumes que tivo lugar no mes de outubro de 2017 e vimos que tras ese ano non se implementaron nin siquiera as 30 medidas e así foi recoñecido polo propio presidente da Xunta de Galicia nesta bancada as 30 medidas propostas para superar a situación. Precisamente moitas das medidas que non foron implementadas precisaban dun respaldo económico que non se produciu ao longo deste último ano. Por eso, propoñemos accións de prevención e de protección fronte aos incendios. Queremos que haxa simulacros reais entre a poboación para atender as situacións de emerxencia fronte aos lumes. Queremos o sinalamento de vías seguras e queremos a posta en marcha de plans de autoprotección, non solamente nos espacios rurais máis amenazados polas masas forestais incontroladas, sino tamén nos espacios urbanos. Tamén a adquisición de material de emerxencias e fronte aos incendios que non foron dotados durante este ano nin os GES nin os concellos para poder asistir con medidas de seguridade básicas en caso de lumes. A creación das famosas brigadas de investigación forestal, que foron unhas das medidas estrela e que non foron dotadas orzamentariamente nin no 2017 nin no 2018 e polo que se ve tamén nos orzamentos agora no 2019. Tamén a publificación dos consorcios provinciais contra os incendios forestais para recuperar unhas condicións laborais dignas para o conxunto dos traballadores e tamén para a unificación do servicio de loita contra os incendios forestais. Tamén dentro desta consellería en materia de cooperación e solidaridade queremos aumentar a partida orzamentaria para a Coordinadora Galega de ONGs. Temos unha responsabilidade específica como mundo supostamente desenvolvido ou efectivamente desenvolvido, pero que é desenvolvido a costa da depredación dos recursos naturais e que impide o desenvolvemento normal ás sociedades ás que explotamos. É necesario que nos colaboremos para evitar a paliar esta situación de desigualdade creada por o noso propio sistema de vida e o noso sistema económico e, polo tanto, pensamos que é necesario tamén facer un esforzo nese sentido. En materia de formación en igualdade, tamén reclamamos convenios de fomento, información e sensibilización sobre a igualdade e diversidade afectivo-sexual. É unha realidade que sempre estuvo aí e que é necesario visibilizar. Igual que o deporte, que debe de ser visibilizado en igualdade, de ser fomentado en igualdade. As prácticas para o apoio ás federacións deportivas de fomento do deporte feminino para poder realmente practicar o deporte en igualdade. Tamén para o uso do galego na Administración de Xustiza. Fai máis dun ano, fai ano e medio, aprobamos unha proposición non de lei por unanimidade onde reclamábamos un sistema informático, unha aplicación informática que fixese real a literatura do rural e non do exterminio rural, como despois me referirei ao ámbito da Consellería do Medio Rural. Tamén temos a posibilidade de crear realmente condicións para poder vivir e traballar no propio espacio rural, algo que hoxendía non se pode facer. Non se pode facer en moitos ámbitos porque é impensable elaborar ou desenvolver un proxecto empresarial, un proxecto laboral, sin ter un acceso a un internet de calidade mínimo, cun bando de ancha mínimo no medio rural. Non é posible facer os grandes enunciados de teletraballo se non hai unhas mínimas condicións de comunicación acordes co século XXI. Non é posible emprender no medio rural se non existe unhas posibilidades mínimas de comunicación neste sentido e iso é algo que depende tamén de todas e de todos vostedes. Tamén finalmente reclamamos que se fagan efectivas as axudas aos afectados pola explosión de páramos en Tui, que a Xunta rectifique unha vez máis a súa torpeza
de simplemente axudar a reparación das vivendas nas que vive a xente un máximo do 75% do seu valor. Eles non foron responsables da explosión e non teñen por que cargar cas consecuencias da explosión e, polo tanto, deben de recibir unha indemnización polo 100% do valor da vivenda e non do 75%. Non teñen por que cargar con ese outro 25%. Iso é injusto. E, polo tanto, é compromiso noso e é consecuencia da nosa visión de xustiza social acadar o 100% do valor das vivendas, tanto en primeira como en segunda residencia. En materia da Consellería de Facenda, pensamos que é necesario emprender un plan de loita contra a fraude fiscal, sobre todo orientada ás grandes fortunas. Xa se dixo aquí, e xa desde Marea dixémolo en numerosas ocasións, que a modificación do imposto sobre o patrimonio beneficia os grandes patrimonios, beneficia as grandes fortunas, supón un regalo fiscal injustificado aos patrimonios de máis de 6 millóns de euros, de máis de 40.000 euros ao ano. Entendemos que non está justificado e lonxe diso o que temos que facer é investigar e prever a fraude fiscal contra as grandes fortunas e por eso facemos unha proposta programática acompañada dunha proposta orzamentaria unida ao plan de inspección de pisos turísticos. Quédame varios aspectos dos que me referirei despois con ocasión da quenda de réplica, pero simplemente neste momento para pechar esta primeira intervención lamentar a posición do Partido Popular do seu voto en contra. Do seu voto en contra estas emendas porque particularmente na sanidade, pero en xeral no conxunto dos servicios públicos e de defensa de dereitos sociais que plantexamos, sitúa ao Partido Popular, entendemos nós, fora do compromiso real, non do formal, do real, coa igualdade entre mulleres e homes, fora da atención sanitaria equitativa, universal, áxil e de calidade, fora da educación en igualdade para toda a poboación, fora do emprego digno, fora da innovación, o desenvolvemento e a innovación tecnolóxica, fora da lingua e fora da cultura. Sí, vou rematando, fora do rural e fora da cidade. Sitúa o Partido Popular fora dos problemas da xente e, polo tanto, fora das solucións aos problemas da xente. E por esta razón, desde Marea, votaremos non aos seus orzamentos porque entendemos que os seus orzamentos non coidan da xente. Acabamos de escoitar o Partido Popular decir que retiraran unha determinada proposta con relación aos pediatras porque estaban escoitando as súas reivindicacións e o que lles pedimos en primeiro lugar, xa retomando o tema de sanidade nesta réplica, é que sigan escoitando e que poñan a orella e, polo tanto, presten atención ao que lle está demandando o conxunto da comunidade sanitaria do noso país. Acabanlles de dimitir máis do 80% das xefaturas de servicio da área sanitaria de Vigo. Poñan a orella aí e escoiten o que lles teñen que decir. O que lles teñen que dicir é que necesitan financiar xustamente tanto a nivel de personal como de recursos existentes a atención primaria. Fáganlles caso e, polo tanto, acollan as nosas emendas nese sentido. Sigan escoitando e poñan a orella ao personal do CHUS, do hospital aquí en Santiago, que hoxe mesmo se estaba mobilizando tamén un día máis, reivindicando condicións laborais xustas e dotación de medios para poder facer ben o seu traballo. Sigan escoitando, poñan a orella as demandas que sobre a pediatría hai no conxunto do país, en Mondariz, en Cangas, en Cuntis, é dicir, son numerosas localidades, son as cidades, son o conxunto do territorio que se queixa de que non hai médicos especializados suficientes para atender ao colectivo máis vulnerable do noso país, que son os nenos e nenas. Escoítenos, poñan a orella, escoiten tamén ao personal dos PACs en pé de guerra, que é o conxunto do personal sanitario, que leva reclamando máis medios para que o seu servicio funcione con dignidade. Non piden para eles, piden para todas e para todos nós. Hai un segundo elemento de carácter político de primeiro orden que nos acaban de afear, que é a aplicación do artigo 135 da Constitución como clave para vetarnos un debate sobre 20 millóns de euros. Pois sí, nos reclamamos un debate sobre política e reclamamos poder decidir e poder debater aquí, ainda que despois vostedes nos derroten coa súa maioría, a onde queremos destinar os nosos recursos. Nos pensamos que os bancos poden esperar, pero que as necesidades sociais non. Entón, claro, é unha decisión política de contido económico, pero política. E entón, a nosa prioridade é utilizar eses recursos para atender as necesidades sociais. E decimos, os nosos menores, primeiro que os bancos. As mulleres vítimas de violencia, primeiro que os bancos. Os máis maiores, primeiro que os bancos. Os emigrados e as emigradas, primeiro que os bancos. Vostedes dicen que non, bueno, pois veñamos aquí e discutámoslo, non nos veten ese discurso. E non nos veten a posibilidade de que, ademais, con toda a seguridade, como acabarían vostedes votando e sacando adiante
a súa proposta, que medo hai ese debate. Nós pensamos que non debe de habelo. Nós, desde logo, representamos aquí unha alternativa política e unha alternativa económica, onde tamén poñemos en cuestión eso. Non sabemos que dificultade debería de haber para que se pueda dar este debate en términos políticos nesta Cámara. Das sombras de dúbida que cerniu o representante do Partido Popular sobre o que chamou a fiscalidade do século XXI, nós efectivamente pivotamos sobre dúas ideas básicas. En primeiro lugar, hai que buscar a riqueza lá onde exista. E, en segundo lugar, hai que utilizar tamén os recursos públicos, neste caso tamén os recursos fiscais, para obter determinadas finalidades, algunhas cales se referiu moi ben o propio representante do Partido Popular. En relación aos embalses, pois sí, nos reclamamos que, como contrapartida desa xeración de riqueza con base no esquilmado do noso territorio, teñamos unha compensación que teña ese carácter tributario. Onde hai auga non hai viño, onde hai auga non hai prados, onde hai auga non hai vacas, e, polo tanto, nos reclamamos unha fiscalidade diferente para aquelas empresas que teñen especial incidencia do conxunto do noso territorio e que, como custo de oportunidade, nos impiden ter outro tipo de desenvolvemento económico. Reclamamos tamén outra fiscalidade, sí, para as bebidas azucaradas. Está falando de que, claro, de que se houvese un imposto se bebería menos bebida azucarada, menos Coca-Cola. Sí, evidentemente, se bebería menos. E iso é unhas finalidades que se busca con este imposto, non solamente recaudar, sino que cambien determinadas decisións de consumo. Por qué? Porque nos entendemos que redundaría nunha mellora da saúde pública, diminuirían os casos de diabetes, de obesidade infantil, de ictus, determinadas cardiopatías. Sí, son efectos que tería ese tipo de política fiscal tamén como efecto colateral necesario. En canto ás grandes superficies, pregúntelles ao pequeno e ao mediano comercio, pregúntelles ao comercio local se están interesados ou non en que, como manifestación específica de riqueza, teñan tamén esa conversación de carácter económico. En definitiva, gobernar pensando no territorio, pensando na saúde pública e pensando no tecido productivo do noso país, ou é gobernar para Iberdrola, gobernar para Coca-Cola e gobernar para Carrefour. Bueno, pois hai que decidirse. Nós decidímonos polo pequeno comercio, decidímonos polo tecido propio, decidímonos pola saúde pública e decidímonos polo territorio. Bueno, pois cada quen se debe de posicionar. Sobre o imposto especificamente sobre o patrimonio, nos pensamos que aí esta é unha cuestión que como patrimonio é ineludible. O patrimonio está aí e, polo tanto, como manifestación específica de riqueza está aí, e que, polo tanto, non hai ningunha necesidade de baixalo, ningunha necesidade de baixalo, e pola contra, moitas necesidades sociais para mantelo, porque significa a obtención de recursos públicos para facer xustiza social, para redistribuir de quen máis ten a quen máis o necesita. Non hai ningunha razón para baixalo, ningunha, nin a primeira, e pola contra se está mantendo aquí un regalo fiscal para aqueles patrimonios superiores a 6 millóns de euros de máis de 40.000 euros ao ano. Que xustificación hai para baixar ese imposto? Ningunha. E non nos veñan co que fan outras comunidades autónomas. A necesidade e a realidade social galega é esta, e necesitamos eses recursos para facer políticas sociais. Polo tanto, non queremos que os retiren. Hai un risco a evasión, seguramente poderán dicir, non? E o especificaba tamén como unha das consecuencias. Neste caso non habería esa consecuencia, porque non estamos falando de subilo, estamos falando de mantelo. Pero que, ademais, para evitar eso, tamén no ámbito da Consellería de Facenda tamén incluímos un plan de inspección para evitar o fraude fiscal no caso das grandes fortunas, porque estaremos de acordo en que a partir de 6 millóns de euros de patrimonio estamos ante unha grande fortuna. Ou lles parecen a vostedes normais eso? Pois entendémonos que non, e vendo a cantidade de poboación as que afectan esa dádiva fiscal, entendemos que non é así. Por acabar de referirme a 3 ou 4 puntos que antes me quedaron por comentar, en materia de ordenación do territorio, nos queremos insistir moito na necesidade de dotar orzamentariamente as áreas metropolitanas do seu necesario desenvolvemento. Estamos falando non solamente do desenvolvemento dun área de gobernanza democrática desas áreas, sino tamén da mellora de eficiencia dos servicios. Estamos falando da necesidade de que servicios que xa se prestan mancomunadamente entre varios concellos se podan afianzar en todas as áreas metropolitanas, tanto en Vigo como na Coruña. Nos defendimos aquí e defendemos a creación de espacios colaborativos e espacios mancomunados en servicios esenciais, a creación de empresas eléctricas de carácter público, de carácter municipal ou de carácter comarcal, ao efecto como se fixo na área metropolitana de Barcelona, para mellorar tamén a mobilidade dentro da propia área metropolitana. Tamén nos sirve como exemplo os transportes metropolitanos de Barcelona, que é un dos casos no Estado paradigmáticos onde se pode xestionar ben desde o ámbito público, ademais xerar beneficios que reverten na implantación de novos
de novos servicios que redundan para o público e non, polo tanto, para o beneficio empresarial privado, que melloraría a accesibilidade, que melloraría a mobilidade, tamén o desenvolvemento das áreas metropolitanas como paso previo para unha sostenibilidade ambiental dentro da área e no conxunto do país e tamén, desde logo, para crear novas oportunidades de emprego. Tamén temos unha partida específica para o programa de construción de vivenda pública. Nos facemos eco de datos que son alarmantes. O incremento do prezo do aluguer nas cidades galegas no último ano entre un 10 e un 16%. Solo no último ano, entre un 10 e un 16%. O incremento dos desafiuzamentos constatados polo Consello Xeral do Poder Xudicial no último ano en Galicia, mentres no conxunto do Estado baixan, aquí seguen subindo os desafiuzamentos, nomeadamente por imposibilidade de pago do aluguer e, polo tanto, a necesidade de facer políticas públicas que teñen un respaldo orzamentario que é o que aquí vimos a propoñer. Hai unha falta de execución, xa se constatou, xa o dixemos noutros debates, dos orzamentos xa cativos en materia de rehabilitación de vivenda de posta a disposición de vivenda pública, por lo tanto, nos queremos cambiar todo isto. En materia de emprego, sendo un problema que é dos máis acuciantes para o conxunto da poboación, nos facemos varias propostas que son todas desatendidas pola súa negativa. Facemos unha proposta dun plan de choque contra a precariedade laboral. Máis da mitade dos traballadores e traballadoras galegos é precario, ben por ter un contrato precario, mal remunerado, por ter un contrato a tempo parcial, por ter un contrato temporal e, por lo tanto, nos pensamos que hai que atender a esas situacións. Falamos tamén dun plan contra a fenda salarial de xénero existente hoxe en día no noso país. 29% de diferencia salarial entre mulleres e homes. Un plan de emprego para parados de longa duración. Según datos do Instituto Galego de Estatística, no terceiro trimestre xa do ano 2009 había 40.000 parados de longa duración e hoxe suben dos 60.000. Tamén un plan de loita contra a pobreza enerxética. Queremos un financiamento real, un financiamento dotado económicamente da tarifa social enerxética para Galicia, que xa presentamos aquí no seu momento como iniciativa, e un plan de mellora de eficiencia enerxética nos fogares máis necesitados. Queremos aproveitar tamén este momento para denunciar o que xa fixemos aquí nos últimos meses, como determinadas, un segmento social grandísimo de familias que estaban nas tarifas de último recurso e que polo cambio de sistema van quedar expulsadas completamente dese ámbito. Dos 230.000 fogares a 60.000 actualmente. Nos reclamamos, e vostedes negáronse a que houvese a pedir unha moratoria na implantación do novo sistema, a que houvese unha información desde o ámbito público e que houvese unha inversión da carga da proba en relación ao cambio de tarifa e, desde logo, un papel activo do Instituto Galego de Consumo e de Competencia. Ben, nos agora apoiamos orzamentariamente todas estas propostas e esperaríamos de vostedes unha actitude diferente, desde logo, a que están tendo. Remato referíndome ao ámbito educativo. Nos utilizamos os nosos recursos e queremos facer as modificacións orzamentarias para mellorar os centros públicos que teñen necesidades realmente en algúns casos acuciantes, o incremento do profesorado e o profesorado de apoio e o plan de recuperación da gratuidade dos libros de texto, ademais de plans específicos de ensino rural e de programas de eficiencia enerxética nos centros. Obtemos estes recursos fundamentalmente da reducción dos concertos educativos e a reducción dos concertos educativos ou ben da supresión do profesorado de religión. Nos entendemos que estas medidas, as que vostedes opoñen hoxe, son as medidas que solucionarían unha parte importante dos problemas que ten o noso país, porque se quere facer unha política orzamentaria diferente para unha política social diferente, se hai vontade, sí que é posible facela. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.